A primeira moción é a do Bloque Nacionalista Galego sobre a transferencia da AP9. Ten a palabra o señor González. Ben, pois o Bloque Nacionalista Galego nos últimos meses ten desenvolvido unha campaña de concienciación cidadá para recuperar ou de alguna maneira que casi a principal infraestructura de carácter viario que existe no noso país, como é a autoestrada AP9, pois pase a ser xestionada directamente polo goberno galego, porque, bueno, é unha infraestructura que, tal como ven no expositivo da moción, pois conecta prácticamente toda a fachada atlántica, todo iso atlántico, dende Ferrol ata Tui, e conecta 4 cidades, 2 provincias, pola que diariamente pois pasan miles e miles de vehículos de galegos e galegas, bueno, tamén de outros puntos do Estado, pois para desenvolver determinadas tarefas da súa vida, pero isto supón un custe adicional aos desplazamentos que, tal e cal están as economías familiares hoxe en día, pois supón pois tamén un agravio comparativo tanto para particulares como para empresas. Daquela, o Bloque Nacionalista Galego levou unha iniciativa ao Parlamento Galego antes de rematar a anterior legislatura, que deu como resultado, como froito, o acordo unánime do Parlamento Galego para, apoiando a proposición de lei orgánica de transferencia da titularidade e competencias da AP9 á Comunidade Autónoma de Galiza. Se pretendía que se iniciara, por así decirlo, o procedimento para que o Estado español, pois fixera esa transferencia ao noso país, non? Malia todo, en outubro do ano 2016, pois o Goberno Central en funcións decidiu pois dilatar este proceso e, de alguna maneira, pois que dar a súa disconformidade a que en comparación con outras nacións do Estado que sí se transferiran determinadas autoestradas, pois como dicía, se detivo este procedimento e, de alguna maneira, foron aos grupos políticos que teñen representación no Congreso dos Deputados e Deputadas en Madrid os que asumiron a responsabilidade de defender isto. Defenderlo entre comillas porque algúns deles votan en Galiza unha cousa e votan en Madrid totalmente a contraria, non? Paralelamente, nestes últimos meses tamén somos testemunhas de que autoestradas deficitarias, autoestradas que están en mans privadas e que son deficitarias, van a ser rescatadas polo Goberno do Estado. E, nomeadamente, pois aquelas autoestradas que están alrededor do núcleo central do eixe vertebrador da Comunidade de Madrid, que foron xestionadas por empresas privadas, por bancos, e que están sendo deficitarias. E como esas empresas pois non poden perder cartos, pois, de alguna maneira, o Goberno do Estado, o Goberno do Partido Popular, o que fai é recuperalas, non? Paga alrededor de 5.000 millóns de euros, 5.000 millóns de euros, que son tamén, aí hai parte dos millóns de euros que aportamos os galegos e galegas a fondos do Estado, pois para recuperar estas autoestradas deficitarias, non? Nos, o Bloque Nacionalista Galego, non só pretende a transferencia da autoestrada, senón a recuperación desa concesión que está repercutindo pingües beneficios á empresa concesionaria. E, bueno, pois, de alguna maneira, recalcar na moción que Redondela, como ningún outro concello prácticamente do país, sabe o que é pagar relixiosa e escrupulosamente unha peaxe que é discriminatoria para os veciños e veciñas e pagar unha ampliación que non vai levar a ninguna solución ao tráfico rodado. Por eso que Redondela debe ter un papel protagonista na reivindicación da transferencia da autoestrada e da recuperación da concesión. Por eso, hai 4 puntos que traemos a debate e esperamos a aprobación deste pleno e paso a ler, non? Instar ao Goberno Central e ao Ministerio de Fomento a retirar a desconformidade coa tramitación da proposición de lei orgánica de transferencia da titularidade e competencias da AP9 á Comunidade Autónoma de Galiza, aprobada por unanimidade do Parlamento de Galiza. Segundo punto, instar os grupos políticos con representación nas Cortes Xerais a axilizar a súa tramitación e aprobala nos termos consensuados no Parlamento de Galiza.
Terceiro, rexeitar o rescate multimillonario con fondos públicos de autoestradas co fin de salvar a banca e as construtoras que as xestionan, e instar a que os recursos públicos se destinen ao rescate de autoestradas en beneficio das usuarias e usuarios, para rematar coas peaxes abusivas da AP9. E cuarto punto, trasladar este acordo aos grupos políticos con representación no Parlamento de Galicia e nas Cortes Xerais, ademais do Goberno Central e a presidenta do Congreso dos Deputados. E, en principio, esta é a exposición de motivos que traemos aquí con esta moción. Moitas gracias. Señora Quintán, ten a palabra. Bueno, con respecto a esta moción, nós estamos de acordo con todo o dito. Creemos que a mellor e única opción para o beneficio de todas e todos os galegos sexa que a titularidade e competencias da P9 pertenzca a Galiza, a Xunta, e así evitar peaxes abusivos, como se expón na moción, ou peaxes innecesarios, onde os perxudicados somos todos nós. Só hai que ir aquí a la liña rande para comprobalo, polo que nós estamos completamente a favor. Decir que a P9 é a infraestructura máis importante, das máis importantes de Galicia, cartella todo iso Atlántico, que é unha das zonas de Europa con maior densidade de población. Bueno, estamos nos perpento de sempre. En Galicia, o PP fai de Feijóo, fai de Polibó, estamos a favor da transferencia, pero logo chegamos a Madrid e se bloquea. Se bloquea na mesa do Congreso, a bloquea na Pastor, que é de Pontevedra, e os diputados do PP galegos votan o que votan. Entón estamos como sempre. Quedamos ben un sitio, pero cando hai que chegar ao sitio donde hai que arranxar as cousas, donde digo Diego. Non temos máis que decir. O caso de Madrid, o caso das autostradas tamén que hai por Alicante, por Murcia, estas historias. Rescatamos as constructoras, rescatamos os bancos, unha infraestructura vital para Galiza, sigue en manos dunha concesionaria que o 45% dos seus donos é un fondo brito. Bueno, nada máis que decir, vamos a apoiar a moción, estamos totalmente de acordo con ela. Moitas gracias, señor Álvarez. Gracias, boas noites. Bueno, o certo é que coa cantidad de mocións que traemos este pleno, a situación pois permitiu ir ahondando máis no tema, non? Porque parecía que ao principio todo parecía alá por marzo, parecía moi idílico, todo o Parlamento de Galicia se posicionaba unánimamente, pero a realidade dos últimos días é a que ven reflectindo ao expositivo da moción con ese bloqueo de Madrid e esa, non sei se ese acordo ou esa, non sei como catalogalo, esa xestión magistral da que agora mesmo está a presumir o señor Feijóo con esa comisión bilateral, non? Na que, bueno, pois haberá que ver si de algo nos serve, cousa que dudo. Sin embargo, o que si nos permitiu foi ver que, como ben decían outros membros deste pleno, o Partido Popular esqueceu o que decía no Parlamento de Galicia e fixo outra cousa. Como tamén comentaba o expositivo, Galicia non só crece a través desta aorta vertebradora, conectando as 5 das 7 cidades grandes, sino que ademais é o eixo de unión con Portugal, que incluso nos permite ter esas relacións socioeconómicas que tanto nos benefician tanto a uns como a outros, non? Co cal, parece moi xusto que sexa a Galicia a que teña que tomar as decisións que atinxan a esta infraestructura. Dende logo, non é o máis idóneo que se xestionen dende Madrid cando é Galicia quen coñece as súas propias necesidades. Sen embargo, o Partido Popular dende o principio en Madrid dixo que non. O que non se entende, non? Porque ao principio a proposición non de lei pedía o rescate e a transferencia. Bueno, finalmente a proposición só era a transferencia a Galicia, pero o Partido Popular, co seu argumento de que o rescate se estimaba en 4.500 millóns de euros, dixo que non, que iso podía afectar negativamente as gañanzas ou as pertenzas que cada un debía ter. Sen embargo, parece mentira que este cálculo de 4.500 millóns de euros partan do Partido Popular,
un partido que ven a cotío dándonos leccións ou intenta darnos leccións de xestión económica. Recordemos que aquí o Partido Popular incluso sempre nos di que, que a súa xestión, que as súas fan que o Concello teña as súas contas como están. Recordemos tamén que é un partido que incluso foi quen de enganar a propia Facenda coa súa contabilidade, o sea que de contas saben, sin embargo, o cálculo dos 4.500 millóns de euros era totalmente erróneo, porque si, como ben digo, o expositivo da moción, Galicia se pon en folga, non utiliza o estado da P9, o rescate vale cero. Sen embargo, eu poden afondar un pouco máis neste tema, a pesar de que o rescate non estaba na proposición non de lei, os cálculos do Partido Popular poden estar incluso errados en ata 2.000 millóns de euros. O rescate podería estar en torno aos 2.500 millóns e os 3.000 millóns de euros sempre cando se utilicen, dependendo dos baremos que utilicemos, media de recaudación dos últimos 5 anos, valor do patrimonio, débedas, inversión, etc., pero nunca chegaríamos á cantidade que o Partido Popular calcula segundo os cálculos dos beneficios obtidos o ano anterior por Audasa. Co cal, non entendemos cal é agora o problema de trasladar esa autoestrada, esa titularidade a Galicia, cando incluso o debate parecía que iba a ser un non por ese rescate. Durante o Congreso a reunión mantida no Congreso dos Diputados, pois a portavoz do Grupo de Podemos, que era quen levaba naquel momento este traspaso, achegaba posturas cos demais grupos da oposición e decidía utilizar, remato agora, debía utilizar única e exclusivamente o acordo utilizado no Parlamento de Galicia, onde o que se estaba a pedir era a transferencia e non o rescate. Moitas gracias. Señora Moedo, ten a palabra. Gracias, alcalde. Ben, decir, por un lado, que sorprende o señor González de que se vote unha cousa en Galicia e outra en Madrid. Tamén se sorprende o señor Álvarez cando ten nas súas propias filas unha concelleira que en Redondela, señora Rivas, vota a favor de que un campo de fútbol de cesantes teña céspede e que se xa financiado pola Diputación, e cando chega a Diputación vota co señor Santos Héctor e a señora Carmela Silva en contra dese mesmo campo de fútbol. Esa é a realidade que vivimos cando formamos parte dun partido e antepoñemos, pois neste caso, como a señora Rivas, os intereses de partido, os intereses de Redondela. Esa é a realidade. Ben, decir ao respecto da moción que nos trae aquí o Bloque Nacionalista Galego, que estando de acordo como estamos en moito do que aquí se di, e sobre todo nos acordos que temos que tomar, penso que o feito da xuntanza que mantivo o presidente da Xunta de Galicia, por certo, que a pesar das dúbidas que aquí vostedes queren levar a cabo sobre a defensa que el fai dos intereses dos galegos, creo que coa maioría absoluta que acaba de obter, ten máis que refrendado o apoio dos cidadáns galegos e non como lle pasa ao Partido Socialista, que vai en caída libre. Esa é a realidade. Entón, quero decir con isto que debe de estar defendendo moi ben os intereses dos galegos. Está claro, ademais, que el, neste momento, está máis que legitimado para esa mesa, esa comisión mixta que se vai a facer entre o Goberno autonómico e o Goberno do Estado para poder falar sobre estas competencias que nos queremos que se transfiran á Xunta de Galicia e que o Estado ve unha serie de reticencias, sobre todo económicas, evidentemente, nesta cuestión. Non vou entrar en si son 2.500 millóns de euros ou si son 5.000, porque a verdade é que non é o tema que nos ten que traer aquí. O tema que nos ten que traer aquí é que a nos interesa que dunha vez por todas o tramo da AP9 que nos corresponde a nosa zona, que é o de Errande, deixemos de pagar este peaxe. E entón a mí gustaríame que o señor González me explicase, cando el formaba parte do bipartito, o seu grupo, non el, sino o seu grupo, o Bloque Nacionalista Galego, formaba parte do bipartito en Redondela,
que xestións activas fixeron, tanto eles como o Partido Socialista, para que poidésemos ter exactamente os mesmos beneficios que obtiveron os veciños do Morrazo. É dicir, que non pagan peaxe, e nos sí. Entón, ese era o momento no que o grupo do Bloque Nacionalista Galego, do señor González, máis o do Partido Socialista, terían que haber reivindicado e haberse posto ante a administración correspondente en frente dunha maneira contundente para poder obter os mesmos beneficios que obtiveron os do Morrazo. Esa é a realidade. A realidade é que, como sempre, vostedes, cando están na oposición, traen estas mocións aos plenos, e a realidade é que, cando gobernan, non fan o que teñen que facer, que é xestionar e obter melloras para os veciños e veciñas do noso pobo. Esa é a realidade, non hai outra. Entón, de momento nada máis, pero vamos decirlles que nos confiamos nesa comisión que se vai a crear entre o Goberno do Estado e o Goberno da Xunta de Galicia para levar a cabo dun xeito, supoño que acorde entre as dúas administracións, esa transferencia que nos estamos a reclamar e que de momento Madrid non está vendo con vos ollos. Vale, de momento nada máis. Moitas gracias, señor González, ten a palabra. Bueno, pois non sorprende a atitude da vocera do Partido Popular. A nos xa non nos sorprende, non? Que tratar de desviar a atención sobre outras cuestións que non teñen que ver prácticamente coa moción, simplemente porque non lles interesa. Queren sair así de rositas destas cuestións que son comprometedoras e que, bueno, pois para nós sí que teñen moito que ver coa vida e coa calidade de vida dos veciños e veciñas, pois non só de Redondela, sino do resto do país, nomeadamente daqueles concellos polos que cruza a P9, non? E eu quería seguir afondando nos datos que se moven alrededor desta concesión. Pois datos como que diariamente o beneficio da P9 son 300.000 euros, diariamente. 20.000 galegos e galegas teñen que pagar estas peaxes abusivas. A Audasa, que é quen xestiona a autoestrada, forma parte do Grupo Itínere, que a súa vez está controlada por Crosair Capital, que é un fondo de inversión, un fondo boitre, como xa se dixo aquí. Que quere dicir? Que a autoestrada galega, que pagamos os galegos e galegas religiosamente todos os días, se pode utilizar ou se está utilizando como elemento especulativo e de intercambio entre as grandes corporacións. A autoestrada, a P9, pode ser considerada un ben suculento para fondos de inversión estranxeiros. E aí o Partido Popular, claro que fai o seu xogo, como xa temos dito aquí. O Partido Popular está encantado de que estas empresas pois invirtan no noso país e saquen rendabilidade particular do noso país e do que pagamos religiosamente todos os galegos e galegas, non? A construción da AP9 supuxo alrededor de 1.400 millóns de euros. O que fixo o Partido Popular cando gobernaba no Estado foi prorrogar a concesión ata o ano 2048. Vamos a seguir pagando todos os galegos e galegas o uso desta autoestrada ata o ano 2048. E se calcula que alrededor de 4.200 millóns de euros é o beneficio que van a sacar estas empresas. 4.200 millóns de euros hasta o ano 48. Claro, así o goberno do Partido Popular está encantado. Está encantado e nós pensamos que esta é unha operación que pode ser moi positiva para as arcas públicas, porque con todos estes ingresos que vai a supoñer para as empresas privadas esta concesión hasta o ano 2048, pois a inversión de outros 4 ou 5.000 millóns de euros pode rentabilizarse perfectamente, non? Sobre todo desde o punto de vista social e de rentabilidade de moitas empresas, pequenas e medianas empresas. Facía referencia a vocera do Partido Popular ao presidente Feijóo. Feijóo apoiou esta proposición non de lei porque estábamos en campaña e sabía que se xogaba moito. Pero Feijóo tamén dixo, no seu momento, antes de confirmar que era candidato, que tamén tiña interés para esa empresa privada. Xa veremos onde acaba, porque ten moito onde elexir. Nos consideramos que o Partido Popular, como xa se dixo aquí,
por interés únicamente electoralista e partidista, apoia unhas cousas en Galiza, sabendo perfectamente que en Madrid van a rexeitalas, como decía Castelao, son a procesión dos caladiños, e siguen actuando igual, da igual teñan maiorías, teñan minoría, etcétera, etcétera. Nos, agora se inventaron esta cuestión da comisión mixta, que isto vai ser todo un paripé, unha claudicación dun goberno lexítimo como é o goberno da Xunta de Galiza aos intereses do goberno do Estado. É unha claudicación, porque non vai haber control sobre a autoestrada por parte do goberno galego. E eles siguen xogando, sigue xogando o Partido Popular en Galiza e en Madrid a despistar aos galegos e as galegas. Por iso é moi importante que tanto as corporacións locais como mesmo as diputacións se posicionen a favor da transferencia e de recuperar a autoestrada en beneficio de todo o país. Por eso nos mantemos esta moción e vamos a seguir traballando porque isto non é un camiño doado, non é un camiño doado para que isto sexa unha realidade no menor tempo posible. Nada máis. Moitas gracias. Señora Quintáns, ten a palabra. Nada, solamente reiterar o noso total apoio a esta moción. Moitas gracias. Señor Crespo. Realmente se paga anualmente polo peaxe do Morrazo e da Barcala en Coruña aproximadamente 6 millóns de euros entre a Xunta e Fomento. O sea, peaxe hai na sombra, pero peaxe hai. Creo que a intención da moción do bloque, a intención nosa, que o decimos neste plano muitísimas veces, es que non exista peaxe, nin directo nin na sombra. Vamos a apoiar a moción. Non entendemos que, como sempre, a vocera do Partido Popular salga con temas que non teñen que ver unha moción. Conteste os datos que lle dan os grupos de oposición e se non sabe por onde sair, non saca o campos de fútbol de cesantes que non ven a conto, home. Votamos a favor. Señor Álvarez, ten a palabra. Bueno, home, a verdade é que é ben certo o que estaba dicindo o portavoz do grupo de electores. É un recurso que utiliza moi a menudo a portavoz do Grupo Popular, non? Cando non ten argumentario, non? Pero, bueno, como os demais xo temos, continuemos, non? Vostede decía que a defensa de Galicia se sustentaba nesa maioría absoluta. Bueno, as maiorías absolutas non sempre son boas. Por decir, vostede estaba sustentando casi parece que como unha dictadura, pero, bueno, a súa defensa que vostede facía do seu líder de filas en Galicia, pode ser todo boa que queira, vale? Pero o que está claro é que neste asunto non foi máis que unha marioneta do Partido Popular de Madrid, porque os temas que levaba outro día a comisión que tivo a semana pasada o señor Feijóo con Íñigo de la Serna, o tema da transferencia xa nin a levaba. É dicir, o único que conseguía era unha comisión mixta na que non vai ter competencias vinculantes. É dicir, todo o que se poda falar ali, se Madrid non o quere, vai quedar sobre a mesa porque Madrid é o que vai ter única e exclusivamente o poder de decisión. De feito, é tan bo que leva varios temas como bonificacións, descontos, transferencia do pago desta peaxe encuberta de Cangas e a Barcala, varias cousas, e o único que conseguía era que Fomento se fixese cargo da peaxe encuberta. Era o único que conseguía de todos os puntos referentes a AP9 que levaba para esta reunión co ministro de Fomento. Pero é que, ademais, vostede fala de que conseguiron outros gobernos, non? Cando gobernaba o bipartito. Pero agora tamén díganos vostede que o que conseguiu Javier Bas con respecto á peaxe de Rande, porque a día de hoxe levan 5 anos no goberno e a peaxe sigue onde está. O sea que, é dicir, pode botar os balóns fora que queira, pero vostede tamén ten responsabilidade igual que podemos ter os demais. Realmente, a min pareceme que, bueno, que vostede non quería que eu falara de cifras. Bueno, as cifras susténtanse cando a única defensa que mostra o Partido Popular, por certo, o señor Feijóo segue sen querer dar explicacións no goberno, no Parlamento de Galicia, a día de hoxe, co cal tampouco debe ser moi transparente cando non se quere someter a este tipo de dato. Pero eu falaba das cifras porque as cifras son importantes cando o bloqueo ben reflectido ao artículo 134.6 da Constitución Española, non? Que vou citar o que vai rematando, e remato con isto, que o que permite este artigo é frear os proxectos de lei que impliquen incremento de gastos ou diminución de ingresos. Eu creo que transferir a autoestrada de Madrid
A Galicia non ten ningunha destas causas. Moitas gracias. Señora Moedo, ten a palabra. Cales son as xestións que vostedes fixeron, o señor González tampouco. O señor González o único que fai últimamente poñerse detrás dunha pancarta de vez en cando que din autoestrades libres de peaxe. Pero voulle recordar ao señor González, igual que ao señor Álvarez e ao señor Crespo, que o que sí obtivo este alcalde Javier Bas foi facer as xestións e conseguir que o peaxe de Rande, se se fai ida e volta durante a semana, teña unha bonificación, cousa que vostedes nunca foron capaces de conseguir. Esa é a realidade, e non me fai falta ir nin a artigos, nin a presupostos, nin a importes. Esa é a realidade. Mire, di vostede que unha maioría absoluta a veces pode ser como unha dictadura, o dirá polo coñecemento que ten da dictadura que ten o señor Abel Caballero en Vigo, que é clarísima ademais, clarísima ademais. Esa é a realidade, como teñen tan cerca, Señora e como a señora Rivas ademais. Señora Moedo, perdón un momento, vamos a ver. A vostede, señor Álvarez, ninguén lle interrumpiu. A vostede, señor Crespo, ninguén lle interrumpiu. Non, estou dicindo en xeral. A vostede, señor González, nadie lle interrumpiu. E a vostede, nadie cando interviu, nadie lle interrumpiu. É un hecho constatado. Nadie interrumpiu a ningún voceiro que interviu. Por favor, pido que a voceira do Partido Popular poda expresarse libremente. E deixen, por favor, de interrumpir cada vez que fala. Señora Rivas, teño a palabra. A teño neste momento eu. Señora Rivas, vou a empezar a chamar a orden, e non quería. Contemple o pleno desde o respeto. Señora Rivas, chamo a orden por primeira vez. Ten que estar respetando o turno de palabra. En este momento o turno de palabra o ten o presidente. Vale? Pois cando lle corresponda, se lle dará, se ten dereito a él, se lle vai a dar como se fixo sempre neste pleno. Vale? Por favor, lle pido que manteñan as formas cando fala a voceira do Partido Popular. Bueno, decir que o Partido Socialista ten un voceiro, que o señor Álvarez nesta moción, e que entendo que é quen de contestar as argumentacións que eu fago respecto á moción que aquí se presenta. Entendo que non fai falla ter 23 voceiros por parte do Partido Socialista. Entón, decirlle, como viña dicindo, que, mire, decir que o señor Feijóo é unha marioneta, pois queda bastante feo, sinceramente, porque, en primeiro, é o presidente da Xunta, é o presidente de todos os galegos, lle guste ou non, entón, como mínimo, un respeto, porque non entendo a necesidade de usar ese tipo de terminoloxía nun pleno. E decirlle que, cando estamos falando dunha comisión mixta, falamos dunha comisión mixta entre o Goberno do Estado e o Goberno da Xunta de Galicia. É dicir, que as decisións que se tomen serán vinculantes porque as tomarán o Goberno da Xunta e o Goberno do Estado. Entón, non me sirve de nada o que vostede aquí me ven dicindo, nin as datos que vostede me dá, porque a min o que me interesa é que sí que haxa esa comisión mixta e que sí que se chegue a un acordo. E, efectivamente, señor Crespo, o peaxe dos do Morrazo o pagamos todos. E o peaxe de Redondela o pagan os redondeláns. Esa é a gran diferencia dunha maneira de xestionar e de outra maneira de xestionar. E a realidade é que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista de Redondela non fixeron e non moveron un pé para obter exactamente as mesmas bonificacións que teñen os do Morrazo, que é o que eu estou exixindo. Nada máis. O que si fixo Javier Bas foi obter unha bonificación clara de pagar a metade dese peaxe de cando se fai ida e volta durante a semana. Esa é a realidade. Eu nada máis que falo de realidades. Entón, me molesta profundamente que se trate de facer demagoxia dicindo que aquí se vota unha cousa e Madrid outra. Non. O que se di é a realidade. A realidade é que o Goberno da Xunta quere a transferencia da AP9 e a realidade é que o Goberno do Estado di que así non, que hai que falar, hai que negociar e hai que facer unha comisión mixta. E iso é a verdade. Entón, vir aquí dicindo que Feijóo dixo que sí porque sabía que Madrid van a decir que non, non, mire, Feijóo dixo que sí porque cree que se debe de facer. E o que di o Estado é que vamos a falar de como facemos. Esa é a realidade. E de momento nada máis. Gracias. Moitas gracias. Señor González, ten a palabra. Bueno, pois esa famosa comisión mixta que tanto está vendendo o Partido Popular vai ser da seguinte maneira. Goberno da Xunta, Goberno do Estado. O Goberno da Xunta reclamará, pedirá e tal, o Goberno do Estado diría que sí, pero que manda aquí son eu.
e vas facer o que eu queira. Esa é a comisión mixta que inventou o Partido Popular, porque para inventar teñen de todo. Agora hasta plantexan o tema de unha peaxe por franxas horarias. O sea, para inventar non teñen ningún reparo, porque falar non ten cancelas, por tanto, eles tiran para adiante. En Redondela en concreto, as empresas están perdendo competitividade, porque teñen que pagar alrededor de 320.000 euros anualmente polo uso da peaxe en Rande. E eso tamén está incidindo ter que pagar esa peaxe, esos peaxes abusivos, no tráfico rodado en Chapela, que foi outro dos temas que saliu no plano anterior. De acordo? Porque liberalizar esa peaxe en Rande vai permitir que Chapela sexa das primeiras beneficiarias na reducción do tráfico rodado. E en canto ao papel que cada un desenvolveu en todos estes anos para traballar e loitar para a transferencia da peaxe a P9, se algún forza política claudicou, renunciou e deixou aos galegos e galegas colgados, foi o Partido Popular, que gobernou no Estado e na Galiza durante décadas. Non fixeron absolutamente nada. Vostede colle aire todo o que queira, pero é a realidade obxectiva. É a realidade obxectiva. E houve outros que, cando os do Morrazo pedían a liberalización da peaxe, unha peaxe discriminatoria, tamén nos movilizábamos. Tamén íbamos detrás da faixa. Tamén íbamos detrás da faixa contra a violencia de xénero, vamos detrás da faixa pois para defender o campo galego, o agro, aos nosos mariñeiros e mariñeiras. Vamos a ir detrás da franxa sempre que haxa políticas agresivas co noso país. Como nacionalistas non nos vamos a deixar asoballar polo Partido Popular, nin polas directrices centralistas que emanan dende Madrid. Non nos vamos a remedar e vamos a seguir traballando porque este país vamos a ter que gobernalo nós. E os nosos recursos vamos a xestionalos nós. E a AP9 é un recurso que aspiramos a xestionar e a que sexan públicos. E eu quería facer referencia a unha cuestión que ten falado varias veces aquí a vocera do Partido Popular, que é a cuestión do populismo. Non hai máis populismo que o do representante do Partido Popular, Miguel ou Manuel Tellado, que fala que di, os que se din querer rescatar a P9, o que queren é que a Xunta deixe de investir 3.000 millóns de euros para rescatar a concesión e que deixe de investilo en servicios sociais. Eso é populismo puro e duro. Ese sí que é populismo puro e duro, dicirlle aos galegos que non temos dereito a recuperar a autoestrada para que non se quite de servicios sociais. Moitas gracias. Nos agradecer os apoios e que vamos a seguir traballando para que a AP9 pase a ser galega e para que, pues sexa gratuita, nada máis. Gracias. Pasamos ao turno de votación. Abstencións. A favor. Queda aprobado por unanimidade.